Ábrete conto, fala pra min, cóntame as cousas que aínda non vin. 5 minutiños máis. O tempo. Que cousa tan curiosa. Papá fala seguida dese tema, pero eu creo que sei máis do tempo ca el. Por iso polas mañás encárgome eu de dicir: é hora de levantarse! Papá sempre nos pide 5 minutiños máis. A el 5 minutos parecenlle pouco tempo, pero non é verdade. 5 minutos dan para moito. Mira que de cousas fixemos. Ata lle preparamos o almorzo a papá. Papá sempre di: non temos tempo, non temos tempo. Vai a parvada. Tempo sempre hai. Para chapuzar nas pozas, para coñecer novas amigas, para facer malabarismos e para observar os paxaros. Piches, eu do tempo sei máis ca papá. Papá ás veces embarullase todo. Cree que 1 hora é moito tempo, pero non é verdade. 1 hora non é nada, se aínda comezamos a xogar agora. E cando papá di: veña, veña, que xa é hora de marchar. Sempre, sempre, sempre se engana. O tempo, a miúdo, colle por sorpresa a papá. Pero a min iso non me pasa. Eu sei a hora que é. Agora é hora de liscar para a natación. E agora é hora de voltar para a casa. Biches, eu do tempo sei máis ca papá. El non ten nin idea. Cando papá di: é a miña hora de pensar, e a hora de pensar é silenciosa. Engánase outra vez máis. A súa hora de pensar é moi ruidosa. Papá sempre di: o tempo pasa moi rápido. Pero non é verdade. Eu sei que o tempo tamén pode ir moi devagar, sobre todo cando temos fame. Ás veces o tempo pasa moi, moi devagar. Por que será? O tempo, que cousa tan curiosa. Papá fala seguido dese tema. Eu sei moito máis do tempo ca papá. Pero á noite gústame que papá se encargue de... a hora do conto. Non sei por qué, pero a hora do conto non se lle dá nada mal. Eu sempre lle pido 5 minutiños máis, porque sei que 5 minutos son unha chea de tempo con papá. E colorín colorado, este contiño está rematado. Texto e ilustracións de Marta Altés. Jorge García Marín, no seu libro Papá, por que non pintas as unllas de cores? Dinos, que aprendemos con este contiño? Pois neste conto fálase dunha masculinidade coidadora, da corresponsabilidade e do mundo das emocións, entre un papá raposo e as súas dúas crianzas. Entre as súas accións están os diferentes coidados, dende que acordan ata que dormen.